Toma de temperatura antes de coller a pala e preparación do material seguindo as medidas sanitarias, sempre con mascarilla e organizados en grupo de dous. Son algunhas das pautas preventivas as que antes de sair a remar sométense cada día os participantes dos cursos de iniciación ao piragüismo do Cidade de Lugo, unha rutina que levan á perfección. Moi ben, eu xa levo dando os cursos estas tres semanas anteriores, a verdade é que casi son os nenos o que mellor o fan. Pois este ano mídenos a temperatura, hai que levar mascarilla, é un pouco máis difícil, pero pues, divérteme igual. Eles son un dos cinco grupos reducidos que este verán arrincan esta actividade, que xa é todo un clásico no Miño. Durante 15 días aprenden o básico. Un poquinho de todo, pero no básico. Nunca do barco, a técnica, pouco máis. Para eles é o segundo día de toma de contacto coa piragua. E claro, ao principio, custa un pouco. O contacto foi un pouco bien. Me custou un pouco al empezar, porque era un pouco difícil controlar a barca. Cando xa levas un rato, pois xa te cansas un pouco, pero eu sigo hasta que acabe a clase. Porque o máis importante é pasalo ben xuntos e desfrutar do día en contacto coa natureza. Sí, me lo paso bien. Nos hacemos algunas bromas de lo que hacemos. O Club Cidade de Lugo leva anos organizando estes cursos para meterlles o gusto a nenos e maiores da práctica deste deporte. Cursos de iniciación para que a xente que quera ter contacto co piragüismo, para que aprenda, para ver se lle gusta, se queren acceder ao equipo. É un pouco tamén dirigido hacia os nenos, pero tamén os maiores ao final divertense moito. Ademais de ser unha actividade física moi completa, os cursos están abertos e desenvolveránse ata o mes de setembro. Só é necesario ser maior de 7 anos e saber nadar. Para participar hai que inscribirse na páxina web do Club Lucense.